A sorte volveu a estar presente en Noia no despacho de apostas de María José Petisco, onde a Bonoloto deixou un premio de 825.360 euros. Unha combinación de seis números da Bonoloto resultou agraciada con 824.460 euros no despacho de apostas de María José Petisco en Noia. Ao parecer, esta combinación do primeiro premio foi realizada a máquina. José Petisco xa repartiu sorte en ocasións anteriores, como o Euromillón do ano 2014, onde alguén obtivo a cantidade de 65 millóns de euros. Os números desta bonoloto foron o 7, 10, 20, 28, 35 e 48, complementario 46 e reintegro 2.